Que tal, señoras e señores? Son case as 6:30 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Decimos todas as tardes que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa, que todos os días nos mandan ao noso Instagram as receitas e estamos moi agradecidos. Pero os cociñeiros, xe os poñemos nós, que pasen, por favor, Begoña. E hoxe connosco, Manuel Garea. Un aplauso. Pasa. Bueno, Xulio segue de vacacións, pero hoxe temos connosco o ilustrísimo, grandísimo, ademais teño que dicir que é amigo persoal meu, Manuel Garea. Que tal, como estás? Aquí estamos. Estás contento? Moi contento. Eu teño que dicir que tedes na casa, o estades vendo a un dos mellores reposteiros de Galicia de verdade, O sea, fai uns panetones, ou non? Sí, é verdade. Que dis? Ostras. Fai unhas Xa te panetones encarguei. que o normal é que che caen os dentes do bo que están. E hoxe non ven facer panetones, hoxe vai facer outra cousa. E ti, Begoña, como estás? Eu estou bastante ben. Estás contenta? Sí, estou, bueno, Sí? eu cai. Que che apetece cociñar? Pois non sei o que me traiga a xente. Bueno, Eu pois, encantada. evidentemente, imos ver que é o que nos trae a convidada de hoxe, imos ver que nos trae Susana, de Padrón. Chámome Susana, son de Pedroso, a escravitude. Estou aquí para decirvos como fago eu a receta de filloas con rixós. Paso todo ben por a batidora, que queda unha cremiña suave, moi fina, e xa me poño a facelas. No filloeiro, claro. Suelo facer unha, ao principio dúas, para ver como teño o almohado. Si vexo que están moi grosas, añádolle un pouquiño máis de auga. E nada, xa tendríamos a receta de filloas con rixóns. Espero que vos salgan boas, tan ricas, como as que fago eu. Señoras e señores, teñen diante de vostedes os famosos, únicos, exclusivos, maravillosos rixós de Galicia. Un aplauso para os rixós. Bueno, rixóns, roxóns, chicharróns, que máis nomes teñen? Roxóns. Ti roxóns. Home. Eu digo roxóns tamén, ti? Roxós. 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 Sin o N, Sí. Na roxós. miña terra son roxós. En Melide... En Boimorto e en Melide En son Boimorto, roxós. en Melide é roxós. Roxós. En Arzúa eu creo que depende da zona, é roxóns ou roxós. En Arzúa nunca os comí, non sei. Como que non comes comigo? Si ves ali moitísimo... Bueno, ves ali, está seguido ali. Bueno, Susana propón unhas filloas, non? Ti que vas facer? Eu vou a facer a filloa, pero ca miña fórmula. Xa está, é que é alquimista, elo. É así. Ele é como miña fórmula, con miña fórmula. O sea, vas a facer as túas filloas. As miñas filloas Vale, e que van levar? van a levar navizas. Vai ir rechea como se fora un roliño parecido ao sushi. Sushi de roxos? Unha cousa parecida, salvando as distancias. Claro, hai que puntualizar. Moi ben. Gústame como ben Garea. Ti, queridísima Begoña? Eu vouche facer un plato diferente completamente, vale? Moi sinxelo, con 3 ingredientes, pero veño a defender. Primeiro, roxós da miña zona. Vale, Do que son sur, distintos. Mira, Porque os roxos... do sur de Galicia, É que isto é ricos a curioso, todos, os do sur de Galicia. É curioso. Mira, Son como flores. son como flores. Sí, a min encantan. E ve que ben cheiran. Xa che cheira ben. Sí, cheiroume de maravilla. E vou usar tamén coles de Brusela. Que vou usar coles de Brusela. Vounas a defender, home, que hai que facerlle aí un pouco E ti de comes campaña. coles? Ti comes coles? Eu sí, porque é igual con polo pequeniño. Bueno. Están riquísimas. Se alguén na casa come coles de Bruselas, por favor, que nos chame. Sí, Porque a ver que quen collo o teléfono. Quen come coles na casa? Ninguén come coles. Veña, vamos cociñar, Garea, por favor. vamos. Coles de Bruselas, a quen se lle conte. Coles. Vanche gustar, xa verás. Coles. Ti, roxos, tes aquí, necesitamos traer máis ou non? Non, Con estes eu chegas. teño cantidade suficiente para darlle de comer a 20 persoas. Vale. Pois veña, como vai o tema? Veña. Vamos a empezar co almohado, como moi ben dixo esta señora, ou almohado, dependendo da zona de Galicia Fais distinto. donde o fagamos, fariña de trigo, Vale. Cantos gramos máis ou menos tes aí? por litro vamos a poñer sobre uns 300 gramos aproximadamente. 300 gramos por litro, señoras e señores. Anotando, o amoado, este é o amoado de Melide ou de Boimorto? Este é de Boimorto. Este é de Boimorto, porque ele é nacido en Boimorto, pero está afincado en Melide. Entón, Bueno, miña nai é de Melide, teño nai é que de puntualizar. Melide. Perdón. Miña avoa vive en Melide, que é a avoa que... Quero conflitos familiares, perdón. Efectivamente. A ver, mestre filloeiro, porque ademais é mestre de verdade, non é broma que é mestre de cociña. Aquí non fai falta empregar batidora, Nada. xa ves que está o almohado, e por último añadimos o ovo e o sal, Vale. e non ten ningún tipo de grumo. Vale, o sea, primeiro, leite, fariña, 300 gramos de fariña, Efectivamente. e agora vas a botar o ovo e o sal, non? O ovo e o sal ao final. Perfecto. Buah. Como está Garea, como chegou, Como chegou.
E entendo que vas botar roxos dos nosos, non? Sí, vámonos a poñer despois sobre a filloa, neste caso, que tamén se podría facer, botalos no que é no amoado, pero vámonos... No, na miña zona sempre se fixeron. Faz a filloa, e Efectivamente. enriba da filloa botas os roxos, cando está na tixola, non? Efectivamente. Vale. Vamos a poñer ovos, Cantos? 3 ovos. Mima, vai como unha escopeta, vai... Hai que ir rápido na cociña. Hai que rápido. Bueno, Non sei Begoña que está facendo ali cas coles de Bruselas, que non que quere gañar hoxe trouxe unhas Ele é coles. moi guiado, Deuche repartir. Eu quero... Non ves que é o cultivo destas cousas? Sí, tes coles na casa, non? Teño de todo. Vale. Que queres? No, dame igual. Por certo, Sí. a xente que está na casa, recordade que nos podedes chamar, vai aparecer por aí o teléfono do programa, podedes chamar ou a voltas co prato e comentar todo o que queirades. Gustan vos os rixós, os roxóns, os chicharróns, gustan vos as filloas, o que queirades, chamade, comentade e despois repartiremos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutra, no a voltas co prato 664-4834-19. Vas ben? Listo, Xa estás? xa estou. Xa fixaches o amado das Xa filloas? está o amoado feito. Moi ben. Mira. E agora vai ter que repousar un pouquiño e mentre se repousa aquí a ver que está ali Armando O Begoña sea, vou naquela mirar a esquina. ela, non? Sí, porque Vale, ti deixa os rixós a ver por que aí, fai eu cas... vou mirar a Begoña, veña. Mira, Coles. estou limpiando unhas coles pequeniñas. Coles de Mira que Bruselas. repollo máis bonito, é super monis. Pero que me estás contando, Begoña, de verdad? Mira que bonito. Coles. Coles, Son sí. coles de Bruselas. Son repoliños Non pequeniños. son coles de Berín, nin de Ríos. Bueno, sí que son. Bueno, sí, Claro. é verdad, plantácheles ti, sí. Variedad Bruselas. Exacto, variedade Bruselas. Sí. É curioso, o chicharrón este é moi curioso, porque este chicharrón fai pouco que descubrín, este rixón nunca o probara na miña vida, está riquísimo. É espectacular. Con que se fai este Pois mira, rixón? este roxón é da parte da tripa. Cando se fan os chourizos aproveita a tripa, o que é onde se saca esa parte que quedan os enganches, Ajá. é de aí. De que parte exactamente? A ver, señala. De aquí, Aí. onde está a Espera, tripa. que vexa a xente de aquí. De aquí, desta parte de desta aquí, parte, de aí. sacas, Sacas, e de aí sal o roxú. sí, tes que sacarlle as tripas. Vale. Tens que sacar a tripa. Claro, diríamos máis ou menos os da Galicia Oriental, non? A Da tripa, zona de Berín. sí, a tripa non está aquí, Claro. entendes? É A tripa sálese, da túa zona. é da miña, non, é de todo Ourense. De todo É Ourense. de parte de Lugo tamén. Bueno, é que en Ourense capital teñenos, sí, que Sí. hai así bares que os dan coa Sí, tapa e tal. sí. E depois tamén temos estes. Pero ese xa é distinto, pero que é iso? Este é da parte do vallo, da parte da panceta. Como? Da parte do vallo, da panceta. Vale, fixade, o sea, este é totalmente distinto. Sí. Mira na casa. E mira, cuántas horas se poñen a cocer? Moitísimas. Pois nós facémolas na lareira. Vos cantas horas? Nunha pota de ferro, facémolas unhas 2 horas e media, 3, máis ou menos. Nada. Varllatizando así pouco a pouco a brasa Ajá. e E vaise cocendo. vaise cociñando. Cun pouco de auga hai que botar. Eu creo que Son isto teno que ver a convidada, a ver que lle parece, porque ben. ela, sendo de Padrón, ao millor non fai o roxo como a ti. Non creo. Imos chamar a convidada de hoxe que pase, por favor, Susana, de Padrón, un aplauso para ela. Un placer, Susana, ven por aquí, por Hola. favor. Ponte por aquí. Susana de Hola. Padrón, que resulta que eres moito de roxón, entendo, non? Bueno, son máis de filloa, Eres de filloa, claro. sí. Empezas E despois a empezas filloa perdido. recheoa de Ya. calquer cousa. De calquer cousa, De con calquer chourizo, con... Sabes con que me gusta a min? Con manteiga e azúcar. Acabou. Ai, non. Ou con azúcar, ou así, sabes? Eu con todo. manteiga non. No? What? Pois No. mira, vamos a pedir a Begoña que che conte así un pouquiño que está facendo ela, porque ten os roxós especiais da súa zona. Exactamente. Ourense. De tripa. Correctamente, sí. Exactamente. Por nada, o que vou facer é un platiño cunha cremiña de pataca, unhas coles de Bruselas, que é moi parecida ao sabor ao repolo, e a mí encántame, e hai que poñelas en valor, porque senón hai que cañotas dicen, eso non come naide, así que comen. É que Susana, coles de Bruselas ti comes. Ves? A ver, por favor. É que a quen se lle conte, coles Pero de vou Bruselas. preparar para que É che a guste. verdura que menos me gusta. A ti é todo o mundo, o sea, tampouco non te sintas rara por eso, No. É normal, é normal. Vou a preparar este roxóns que os vamos a meter ao forno. Pero a mellor sorpréndeme. Sí, sí. A mellor Verdad? Vou gusta. intentar sorprendente, Empeza sorprendente. ben, non fai filloas, bótalle coles de Bruselas, non ten os chicharros da túa zona, a verdade é que vai todo de maravilla, Begoña. Dá gusto. Pero a Dá mellor gusto. sorpréndeme que logo, pois, na casa o facería. Se me Sí, gusta. pode ser, claro, claro. Mira, aquí, Como fas? para este plato que vou facer,
Interésame solamente a parte da escarapela, que lle chaman ali así. Para que cruja. Para que cruja, para que quede crujiente, porque queda riquísimo. Claro, sí. A parte desta, que sí que se pon nos bares e tal, que se pon moitas veces en bocadillo, esa non a vou usar. Vale. Que se podría usar para facer unha bica doce, que tamén se fai na miña zona. Unha bica Con doce esa parte? de rochós, con esa parte, sí. Sí, os últimos roxos que naides quere, faise bica. Pois isto, o sea, increíble, que fagas unha bica, non? Co roxón é unha cousa bastante curiosa. Sí. Eu nunca probei. O dulce co salgado. Co salgado, sí. Que curioso. Pero bueno, xa se facía fai moitos anos, porque na miña casa levase facendo tira de Toda a anos. vida. Sí, sí, sí. Entón, iso pícalo e despois mételo no forno. Isto limpo, meteo no forno para que queden templadiños e máis crujientes. Vale. Simplemente é para temperalos, non? Para temperalos e para que queden Para máis, que se porque ahora están, claro. Moi Sí, ben. sí. Pois vamos a ir ver a Garea, si Muy che bien, parece paréceme ben. Vale, veña, vamos a ver a Garea, a ver que nos conta. Ponte por aí por onde queres, A por ese ver lado, que si está queres. facendo por aquí. Mira. Moi boas. Xa fixo 2 ou 3 filloas. Xa anda a voltas co roxós aquí, pim. Estamos lle dando un poquinho de temperatura para que solten a graxa, entón vou explicar o que sería o plato. O prato vai levar o que sería a base da filloa, vai levar arriba unha bechamel, un queixo San Simón da Costa para que lle dé un toquiño afumado, grelo que teño aquí en auga, neste caso na biza, en auga do cocido, picado por arriba, e vamos a facer como un roliño e vamos a cortar e gratinalo no forno coa propia salsa bechamel. Pinta ben. A ver que tal. Susana, ti botabas o roxón no amoado, non? Sí, Da filloa. e paso todo por a batidora. Por a batidora. Bátelo todo. Todo, queda unha crema moi suave, notas a filloa, sería así, moi suave, pero sin notar a textura do rixón. Pero sí que sabe, entendo. Sabe a ao rixón, claro. sí. Eso é típico da túa zona? Quer No, decir, ou ese é falo ti na típico casa? meu. Vale. Hai que saber. É que a miña filla é moi fanática das filloas. Ah, moi Ela ben. non utiliza Bueno, pan, a mí utiliza tamén. filloa para comer. Sí, é un tipo de pan, é Sí. dicir, non deixa de ser un tipo de pan que Sí, sí. Come Come con filloa. E ti, así, visto así, que prefires? O teu estilo ou o de Garea? Bueno, teño que probar. Xa, bueno, non te, Eu teño non te que probar. arriscas. Non Non te sei. arriscas, non? Non te arriscas. Bueno, por vouche pedir que te sentes, vouche pedir que vayas á zona de sufridores. Un placer, un aplauso Moi ben. para Susana de Padrón, que está con nós con o Voltas co Prato. Ai, Garea, Quen che dicir a ti que íamos estar Xa ves, xa ves. noutro programa de Noutro programa. cociña, A ver, vamos falar con Carmen. Que tal? Boa tarde. Hola, Que tal, Carmen? Como estás? pois todo moi ben, Todo estou ben? vos vendo aí moi ben, sí. Bueno, a min encántame, a nós encántanos que nos vixades, o sea, é un placer, de verdade. O Sí, sea, sí, é moi ameno veros. Nós encantados. Mira, estábamos falando aquí do rixón, do roxón, do chicharrón, non sei en pol como lle chamades. Pois chamámoslle roxós. Roxós tamén, como a nós. Sí, pero- roxós. É que nós Sí, estamos aí un pouco no límite tamén, ti sobre todo cando vives en Melilla, estás moi cerca xa de Lugo. Moi cerquiña, sí, señor. Claro. E en Lugo sodes de facer tamén filloas de roxós ou non? Bueno, eso sí que nunca as probei, pero sí que teño que facelo porque parece que está rica. Vamos, debe de estar rica. En serio, Carme? O sea, Sí, estou hai de alucinando facer, por suposto. Estou alucinando porque pa min é parte da miña vida, sabes? Desde pequeno tomar unha filloa con roxós, entón pareceme raro que nunca o probaras. No, aquí filloas, no, con mel, pero con roxós, a verdade, eu nunca as había probado. E con bechamel probáchela algunha vez? Sí, sí, tamén, sí. É que aquí estálle metendo Garea, estálle metendo bechamel, Sí, Estamos fundindo a manteiga, con vamos a esta poñer a teño fariña. probado. Aí está. Sí, A ver, sí. vamos a preguntar, a ver, Garea, como faz a bechamel logo? Fundimos a manteiga, Ajá. que estea ben fundida, que non estea tampouco a unha temperatura excesiva, e poñemos fariña triga, Sí? e agora cociñamos ben a fariña na base da Da manteiga. manteiga, para que se cociñe ben, Vale. que non faga grumos. E despois a naviza, todo isto, meteslle Despois, todo, primeiro, temos que engadir o leite, Oi, para que non se amiga. espese. Ai, vale. Ó, isto pinta ben, Carme? Sí, sí, ten moi boas Eu pintas. creo que así de primeiras... Bueno. Estou bastante contento coas receitas de hoxe. Bueno, por último, Carmen, ti quen crees que vai gañar, Begoña ou Garea? Bueno, os dous non poden gañar, ten moi boas pintas a de Manuel. Ah. A outra tamén é distinta, pero a de Manuel sí que a vou a probar. A de Begoña. Carmen, eu Pero entendo... Begoña tamén ten boas pintas e parece sana.
Carme, eu entendo todo, porque botoulle coles de Bruselas. Digo eu. Por eso. E non é o meu fuerte. Igual ten unha empresa de coles al Tamén, Igual ten unha empresa. Pode ser, eu que sei. Bueno, polo menos son sanas, tens razón. Un bico enorme, Carme, gracias por chamar. Bueno, gracias a vosotros. Chao. Un Adiós. bico enorme para a xente de Pol que nos está vendo aí, que dá gusto, de verdad. Bueno, ti estás xa Eu marchando, estou, non? é dicir, teño o bechamel prácticamente agora ten que ir espesando. Vale. E vamos ir cortando o queixo para lle queixo poñer queixo San Simón da Costa, tamén podría ser queixo Arzugollo. Podría ser Arzugollo, pero San Simón dalle se toca fumado. Afumado, claro, pero Voucho perdonar. hoxe perdonar. Voucho perdonar. Bueno, xa fixen un pouquiño adrede, sabendo que estabas ti aquí, dixen vou levar outro queixo de outra zona de Galicia, porque senón... Vou xunta Begoña, creo que queres ir ao forno, non? Eu quero ir ao forno, si. Vou Vale, meter no forno. Vamos meterlo no forno e queres que soe algo? Eu quero galo, prefiero Queres o galo galo? porque pavo nunca tuven. Vale. O galo, rixós de Begoña, atemperando, coñendo temperatura para que Atemperando no forno. queden triscantes. Más crujiantes, sí. Non, crocanti, Crocanti. como diría o noso querido Garel. Bueno, pois mentre isto sigue, eu vou contarlle 4 cousiñas a Galicia sobre os rixóns, porque tradicionalmente os rixóns eran os restos de carne que quedaba na pota cando se poñía ao lume certas partes do porco. Unha vez fundida a graxa, todo o que quedaba era cousa boa. Pero iso é só nalgúnas zonas. Con Begoña estamos a recordar hoxe que na zona oriental de Galicia os rixóns, ou turrullos, son outra historia. E ese é un canto da nosa terra. En todo caso, lembrade probalos sempre que poidades, sexan de tripa ou de freba. Cousa curiosa, por certo, é a orixe do seu nome. Din algúns que lle puxemos así polo ruido que fai a graxa ao derreterse no lume. Será ou non verdade, pero o conto é ben bonito, E para rematar, os datos importantes. O día 10 de decembro hai festa do Rixón en Golmar, a Laracha. E algo máis adianta, lá polo mes de maio, no lugar de Pontepedra, en Tordoia. E mentres, aquí cociñamos uns rixóns fantásticos. Lembrade de probar as receitas na casa e ademais van a estar, como sempre, colgadas na web da Televisión de Galicia e no noso Instagram. Así que, seguídenos, @avoltascoprato. Begoña. Que pasou? Como vai? Que Aquí estaba eu contando ya xinte cousas e estaba escoitando por trás. Tras. Era o aceite que me caí unha gota de... Non pode ser eso, mira. Bueno, Unha profesional como a ti. mira, vouche Xa pasou. explicar... Sí. Vale, ben pasado. Vouche explicar como se fai o cremoso de patata, vale? Ajá. Sal na pataca. Isto na miña zona chamase escoar. Escoar a patata? Escoar a patata. Deixala secar para que non quede nada de auga e quede máis cremosa. Escoar a pataca. Escoar a pataca. Fixadevos a cantidade de palabras, que bonito, Que bonito, galego, que aprendemos, bueno, todos os días, isto é unha maravilla. Vamos a botar un pouquiño de manteiga. Vale. Eso despois, se queremos máis líquido ou menos líquido, pero vamos mirando, vale? Ela escoou a pataca, ora, 2 cachos de manteiga. Caíron yo tamén. Sí. Por si acaso. Por si acaso. A ver, Vale. hai que facelo interesante. Sí, que maravilla. E agora vamos a botar un pouquiño de pimenta Ajá. negra, porque a blanca non me gusta nada. Por qué? Estou rifada con ela. Aí estou de acordo con Begoña. Sí. Sí, non vos gusta. No. Normalmente os cociñeiros, É os un vos... toque demasiado picante, que non a mí non me... É un toque así... A mí me a pimenta negra. Ou 5 pimentas. Mima, e as coles que cando as pensas botar? O sea, que vas facer con elas? As coles já están cocéndose. Están aí cocendo, pero cando Ahora, van a entrar en acción no cando prato. salgan, ahora mira, vou a poñer xa esta sartén, Ajá. vou na saltear A ahora. saltealas un pouquinho. Claro. E agora boto un pouquiño, un chorriño de nata tamén, nesta, no cremoso de patata. O sea, ao final leva nata, manteiga, menos pataca, leva de todo. Leva patata tamén, a ver, non bichos, dúas patatas grandes. Escoita, dime cal é a verdura que acompañas a túa receita. Coles de Bruselas. Pregunta de concurso, señoras e señores, con que tipo de verdura hai que tela na vida? Cuidado. Acompaña Begoña os seus roxóns? Con que? Con coles de Bruselas. Sí, pois sí. Eso que vedes aí son colas. Chamade porque comer non comeredes as coles, pero igual podedes gañar 50 euros. 664 4834 19, o teléfono do Voltas co Prato. Ai, Dios mío. Agora vamos a deixar o allo así que se dore un pouquiño porque está... que non colla moito calor agora, Ajá. pero que vaya collendo doradiño así el solo. Por que? Porque está máis rico así un allo crujientiño, así doradiño. Non, Ajá. cascoles de Bruselas. Claro, ti botas allo para camuflar o sabor da col. Sí, home, sí. Hoxe vas probar unha a ver que che parece. Vale, sí, para eso Mira, estamos, xa para eso estamos. Mira, Mira, aí está agora a os col. coles. E agora o que vamos facer é darlle un cortiño. Aí, Córtalas á metade. cortos a mitade. Aí vai. Sí. Son como mini repolos.
Mira, na cociña, cando colles algo así que queima, dices, pesa. Pero si non te queimas. O que flipo é que lle metes... Mira pa aí. Home, porque Mira pa aí. estou acostumbrada. No, o que debes de ter é callos en vez de maus. O sea, mira pa aí. Que burrada, non se queima, Sabes que facía a miña avó cando se... Mira, tenlle que dar unha oportunidade a esta verdura porque está riquísima, en serio. Que sí, que lle vou dar, pero mira, sabes que facía a miña avó cando se clavaba unha espiña ou algo? Que facía? Poñía o dedo así a cocer. Hombre, así. sí. Poñía o dedo así a cocer e eu alucinaba. Mira, ahora que está doradiño, vamos botar aí, para que nos collan sabor. Vamos a botar un pouquiño de sal. Moi ben. Oh. A ver. A ver o que pasa. No, é que... Xa cheira ben. Ao final, eu non sei para que insisto en meterme contigo, máis con Xulio ou con Garea hoxe, porque ao final sempre vos queda ben rico isto. E saltoume e queimei, Me cago. Vamos a ver, vamos repartir 50 euriños. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola. María, estás aí? María de Rianxo. Sí, Ahora. Estás aí? sí, sí. Vale, é que teño 50 euros preparados e pensei que non nos querías. Si mo sabes, sí. Sí, no, eu doucho si sabes a pregunta. Bueno, que che parecen as recetas que estamos facendo hoxe? Maravillosas. Ai, sí, incluso que leven coles. Ai, non me gustan. Ves? Bueno, pois mira que fácil é, Con que tipo de verdura acompaña Begoña os roxos? Coles de Bruselas. Moi bien. Pois mira, xa che deixei... Tirei xa a alfombra, María. Tirei xa a alfombra, era moi fácil, non me digas que non. Así. Sí, gracias, pues. Sí. Bueno, pois mando un bico xigantesco a vente un día polo programa, vale? Traer unha Vale, receita. outro para vos, gracias. Veña, chao. Chao. Adiós. Adiós. Bueno, que vas facer, Bego? Que vexo que colleches o Vouche batedor. facer o que máis te gusta. Bater, non? Triturar. Espera, se vas triturar, que vas triturar a pataca, non? A pataca, canata, coleite, un pouco de pementa e un pouco de sal. Por veña. Non ten máis nada. Está logo, E macho con manteiga. Garea, que se non monta moito ruido esta muller. Hola, Garea. Moi boas. Que tal, como estás? Pois aquí estamos. Ben. Aquí, escoitando o ruido que fai esa muller que temos aí ao lado. Vemos que tes as fillós, que xa fixeches unhas cuantas. E por outro lado tes O recheo. o recheo, que vai ser de O roxón e naviza. roxón e naviza. Que teño aquí xa, Perfecto. ves aquí a auguiña donde foron cocidas do cocido. Que era do cocido, era a auguiña do cocido, non? Temos que decir que aí por todos nos ben Begoña que me tiña a auguiña aí guardada cando cheguei, entonces... era dun cocido dela. Sí, entón, a ver se non lle botou nada. E Bueno, xa verás. Vouche dar esta pouca auga para que... Ajá. Entón, a ver que fixo... Vale. Entón, temos aquí o recheo. Mira. E se queres ver, No, eu o que quero é ver isto, o que quero é que... Aí está, que a xente da casa vexe isto de aquí, isto voulle de aquí, botar un porque- pouquiño máis de naviza. Bota. Porque isto pode ser... Non hai nada máis gallejo que isto. É difícil. É Naviza. dicir, unha boa naviza, un bon roxón, E roxos? que aparte eu tuve unha gran mestra na elaboración dos roxóns e das filloas. Sí, quen? Que, miña aboa. Va. Pois vamos mandar un bico alá alá onde donde este. ela- donde ela estea, Alá onde ela este, pois- vamos mandar un bico, non? Foi de quen aprendín que na miña casa sempre se deixaron levedar as filloas como o pan. Levaba fermento ou levadura, é unha filloa que leva moito tempo de Leva elaboración, tempo facela. pero agora vas ver como procedo co recheo. Vale. Gústame como explica as cousas porque di, agora vamos ver como procedo co recheo. Entón, poñemos unha capiña. Moi ben. Isto vai nos servir como se fose un pegamento Sí. para que o recheo nos quede fixado no propio roliño. Buah, como arrecende, O recheo xa arrecende o recheo, sí. E o que lle gusta máis, o que é a bechamel, cargámoslo un pouquiño máis. Ajá. E agora procedemos A botarlle a botarlle... o recheo que che gusta. a ti. Efectivamente. Aí está. A naviza máis o roxón. Efectivamente. O roxón máis a naviza. O roxón máis a naviza. Estilo Manuel Garea. Estás moi... Sinto que estás confiado na Bueno, victoria. a ver, veño a ver se poido ganar. É difícil porque Xa. Vexote confiado. Begoña moi ben. Nada, veo nos va. hoxe cas coiler de Bruselas, entón, a ver... Aí está, esa filloa Vale, rechea esta de agora Manuel Garea, vou meter ao forno para que gratine Vale. e despois xa está. empratamos. Vale, por veña, vai metendo aí, que mentras tanto eu vou falar co público, a ver que nos contan, vale? Mete aí no Perfecto. forno, veña, vamos aló.
Vamos falar ca nosa convidada de hoxe con Susana de Padrón. Onde estás? Estás aquí, Susana. Eu non a topaba. Que tal, como estás, Susana? Moi ben. Xa che cheira aquí, verdad? Sí, estou xa deseando probar. Sí, verdad. Sí. É que eu xa vin que che estaba xa, así, mirei pa ti antes e dixen, ui, Susana ten fame. Bueno, Sí ou non? Hasta ahora, entra, non? sí. As de Rixós, as outras, as da Col, estou intrigada. Estás intrigada? Sí. É que ás veces aquí neste programa conseguimos eso, que a xente veña con expectativa e despois, trócache así, sabes, de repente. É así. Sí, sí. A quen ves favorito dos dous? Así agora o que estás vendo ti. A min tírame máis el. Manuel, verdad? Sí. Garea, porque fai filloa, como dixeches ti, claro. E aínda así, dis que pode saltar a sorpresa. Sí, sí. Sí. Sí, voulle dar un puntazo a ela. Bueno, vamos a ver. Sí, sí. Vamos a falar tamén ca veciña que tes A aquí. ver. Hola, que tal? Hola, Como se chama vostede? Tamara, Tamara, de onde ven? de Noia. De Noia. Ah, bueno, de Noia. En Noia como sodes? Sodes de Roxón, Rixós, Chicharrós, como decides? Na miña casa dices rinchóns todavía. Rinchóns? Sí, na miña... Rinchóns? Na miña zona, polo menos, sí. Rinchóns. Bueno, outra palabra nova, que non sabía eu. Rinchóns, encántame. Bueno, e como comes ti os rinchóns? Ai, a min gustame pasalos un pouco pola sartén. E un pouquiño de arroz. Ese está con arroz Con arroz. e así pasadiños pola tixola. Sí, un pouquiño, na máis. Pa min están perfectos. Acabo de flipar contigo, Acabo de flipar. Tens que traer esa receta ao programa, Chamoume ao forno. Veña, un aplauso para o público que temos hoxe aquí connosco. Gracias. Vamos ao forno de Begoña. Veña, vamos para lo. Begoña, ti que faz? Queres sacar isto de aquí? Vamos sacar isto do forno. Ti xa o sacas? Xa o saco. Vale, perfecto. E Begoña creo que tamén. Begoña, ti tamén Vou, tens que sacar? Sí, sí. Vale, pois veña, saca aí. Aí están. Vale. Bueno, Mira, están aí atemperando. por un lado temos os roxos de Begoña que son estilo Galicia Oriental, estilo Exacto. Ourense, e vas facer unha cousa Mira. por distinta, non vas ser filloas. Non, Vai levar coles de Bruselas, vai levar esa crema de pataca que fixeches, e vai Exacto. levar os roxóns. estas coles maravillosas de Bruselas, Claro, vamos sacar de aquí, riquísimas. que non se vexa tamén a maravilla que fixeches. Ah, unha cousa boa. Mira, unha cremiña de patata, viches que lixeiriña queda. Sí, queda moi ben. Que fácil é. Agora vámoslo vestir o plato bonito. Sabes o peor de todo? Que? Que me teñen bo aspecto as coles sobre. Estou mirando as coles sobre e digo... Hai que dar unha oportunidade a todo, E home. me metía un bocado a cola, sabes? Moi ben. Depois douche unha pouca. É como recenden os rixóns de pasarlos Claro, por forno, verdad? de pasalos por o forno, claro, quedan crujientes agora que Sí. desto. E non Riquísimo. parecen rixóns, sabes? No, e mira que plato máis bonito, montas en nada. Sí. É os que estamos acostumados a ver outro tipo de rixóns ou de roxóns. Pois non sei, vexo eses e non parecen. No, e agora vamos dar un toquiño. Vale, Con pois este veña. allo. Valle dando aí. Mientras tanto vamos con Garea. A ver, Garea, como vas? Aquí estamos. Poñemos un pouquiño de... unha lágrima de Unha lágrima. Eso é unha chureira inteira, de bechamel na base. Sí, E sí, agora de bechamel. axudámonos para emplatar o que son os roliños Que bonito. con moito cuidado. Qué bonito. Qué bonito. Por favor, tens que levantar, Susana, tens que vir a comer ou a voltas co prato. Un aplauso para Susana de Padrón, que está connosco. Boa. Susana, vente. A ver. Vente por aquí. Colócate aquí porque vas ter que probar. E, por certo, vamos a meter xa a segunda pregunta de concurso. A ver se a sabes ti. Que verdura botou Manuel Garea na súa filloa? Sábela. O grelo? O que? Grelo ou naviza? Naviza. Naviza. Bueno, Naviza, pode ser, non? Naviza. Vale. 50 euros en xogo. Comezade a chamar, por favor, ou a voltas co prato. Deixa por aí, probando, Manuel, non? vente por aquí. E ponte a probar A ver. cando queiras. Temos dous pratos con rixos hoxe, no voltas co prato. Un leva filloas e outro leva crema de pataca feita por Begoña. Aparte de que leva non eses provei rixos. O que? A col. Proba a col, Proba a col. Se non lle proba a col... A ver quen quere cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Francisca de Lourenzá, non? Sí, A ver, Francisca, contanos por 50 euros que verdura botou Manuel Garea na súa filloa. Navisa. 50 euros que marchan para Lourenzá. Moitas
Moi ben. Muchísimas gracias. Nada, gracias a ti por chamar e grazas por vernos. Un bico gigantesco. Muchas gracias. Nada. Gracias para todo. Adiós, un bico enorme. Chao, chao. Ai, Dios, Y chegou ya o me momento. llaman. Que? Que? Espera. Ti traja, ti non te atragantes, non te preocupes. Espera. Antes de que digas nada. Dade máis maus. Estás feliz, Susana, sí? Estás contenta? Sí? Eu sempre. Sí? Gustaronche? Sí. Así de primeiro, bueno. Vale, non me digas nada. Susana, de padrón, ten nas súas mans quen vai gañar ou quen ten o mellor roxón de todos. Susana, podes falar. Begoña ou Garea, Garea ou Begoña. Os dous están exquisitos. Iso é o que di todo o mundo. Pero claro, hai que decir un Hai gañador, que non? escoller. Que me sorprendeu e me encanta a verdura. Ajá. Pero gústame máis este. Manuel Garea no seu primeiro día no Voltas co Prato. Gaña no día de hoxe con esa filloa rechea de rixón. Pasáchelo ben, Susana. Moi ben. Disfrutáchelo. Por nós encantadísimos de que esteas connosco. Igualmente. Moitas grazas, ata a Gracias. próxima. Manuel Garea, ti Hasta luego. tamén. Ata a próxima. Enhorabuena, Moitas Manuel. gracias, un Tes que vir. placer. Señoras, señores, nos marchamos. Quedan agora coa hora galega, xa saben que mañán hai máis. Quen anda aí? E hai máis a Voltas co Prato. Chao, ata mañá.